Bueno, pois moi bo día a todas e a todos. Acompáñame Escarlata Pampín, que é a concelleira de Normalización Lingüística e Mocidade, non? De AMES. Carmen Pereiro, que coordina os premios de Youtubeiras, xa dende, non este a quinta edición xa do proxecto. É un proxecto necesario, non, para a administración local de involucrarse tamén na presencia do galego nas redes e no eido audiovisual. Hai incluso moitas iniciativas particulares que teñen certo éxito. A mí venme á mente a de esa canle que era non era de YouTube, era de Twitter, que era de Sinchan en galego, que poñía cortes que para a xente da nosa xeración son míticos, de cando se emitía Sinchan na TVG, incluso con reivindicación sobre a ampliación deses programas que tamén teñen moito éxito entre a mocidade. Pero tamén a administración local ten que ter aí un papel apoiando a creación de medios culturais, de canles que sexan propia expresión da mocidade, que sirvan tamén para crear foros e núcleos en galego que nazan desde a propia poboación. E iso creo que é un pouco que cumpre o papel de Youtubeiras, que é nunha das canles principais nas que se creou un movimento no que se xerou unha produción propia por parte de persoas particulares, apoiar por parte dos concellos esa produción dende unha plataforma como YouTube, que é tan xeneralizada entre a poboación hoxe en día. Nese sentido, pois claro, permítenos chegar a moita poboación, incentivar unha produción audiovisual que en moitos casos ten bastante calidade, que con contidos bastante ben reflectidos, sometidos, eso sí, tamén nese sentido a un medio que é privado como YouTube, pero bueno, aí nosas, desde logo como administracións locais, xa as administracións estatais ante estes medios locais son moitas veces impotentes para establecer, digamos, un marco propio, pero bueno, por lo menos temos que facer un esforzo para que se poida visualizar o noso nos medios de internet, que creo que é moi importante. Nada, xa simplemente antes de darlle o paso a Escarlata e a Carme, quería destacar que estes premios son basicamente posibles o esforzo non só de Santiago nin de AMES, senón de un grupo de entidades locais que traballan de forma coordinada para que estes premios teñan un impacto non só nos nosos propios municipios, senón tamén un impacto xeral, consíguese a través da colaboración non só de AMES, de Santiago, son tamén de Abaña, de Moaña, Negreira, Pontevedra, Ribadeo, Rianxo, Teo, o Grove, as universidades de Santiago, A Coruña e Vigo, que están implicadas tamén, e a Deputación da Coruña. Xa sen máis dilación, paso a palabra a Carmen. Bos días a todas e a todos. Antes de nada, como coordinadora de Youtubeiras, quero darlle as grazas por acollernos para esta rolda de prensa ao Concello de Santiago de Compostela, que forma parte coas entidades que antes mencionou o concelleiro, as 3 universidades e a Deputación destes premios Youtubeiras. A maioría destas entidades que mencionou mantéñense desde a primeira edición, mais Negreira, por exemplo, incorporouse como nova este ano, e Ourense deuse de baixa polo momento. Iniciamos a quinta edición de Youtubeiras, concentrando o prazo de inscripción que comezou o pasado de setembro e que rematará o vindeiro 22 de outubro. Poderán inscribirse aquelas persoas maiores de 14 anos, creadoras de contidos en lingua galega en canles de YouTube, autoproducidas, con 5 vídeos ou máis publicados con data posterior ao 23 de outubro de 2020. A diferenza das edicións anteriores, non se poderán presentar con vídeos soltos. Isto é así porque pretendemos fomentar a continuidade da comunidade creadora que medrou ao redor deste concurso, unha comunidade que non deixou de publicar contidos na nosa lingua e de medrar desde a primeira edición destes premios ata o día de hoxe. O crecemento foi notorio, pois pasamos na primeira edición de 2017 de 202 vídeos a 536 e 68 canles. E temos a vontade, por suposto, de superar esta marca este ano. Por segundo ano consecutivo,
Os premios dividiránse en 12 categorías: canle, youtubeiro, calidade lingüística, impacto, calidade técnica, comunicación, creatividade, musical, didáctico, pioneiro e premio do público. Os 3 primeiros acompañaránse cunha categoría económica de 1.000 euros e os restantes con 500 euros. Isto supón un total de 7.500 euros en premios, que non está nada mal, non? Nesta ocasión, o xurado estará formado por Fernando Ramallo, sociolingüista, Adrián Lede, xornalista, Noemí García, profesora de lingua galega, Sonia Méndez, realizadora e coordinadora do Carballo Interplay, e Esther Estévez, xornalista responsable do Digo Choeo. A partir da próxima edición, esta é unha novidade, a persoa que gañe o premio youtubeiro tamén formará parte do xurado. Como lema para esta quinta edición, escollemos magnetismo en liña, coa idea de que magnetismo incide na atracción en canto á consolidación da figura youtubeira. O tempo que tamén solillamos a influencia que o mundo youtubeiro exerce na sociedade e tamén alude á forza magnética que o propio proxecto exerce sobre a comunidade youtubeira. Por outro lado, ademais dos espazos de reflexión creados a partir de artigos e novas na web do proxecto, Youtubeiras tamén oferta formación en liña, que pretende ser este ano máis especializada e que está guiada por profesionais con experiencia en cada un dos sectores tratados. A primeira son a YouTube, de Xoan Escudero, xa tivo lugar o 18 de xuño e foi moi ben valorada polas youtubeiras participantes. A segunda, posicionamento de YouTube de Adrián Suárez, será esta semana, o 17 de setembro. E a terceira e última, aspectos legais de YouTube, de Bárbara Román, está marcada para o 6 de outubro. As prazas para participar nesta formación son limitadas. Só poden participar 20 persoas. O punto final de Youtubeiras terá lugar no Concello de Ames, que acollerá a entrega destes premios, que teñen como finalidade ser acicate da creación en YouTube en lingua galega, con temáticas e formatos diversos, así como promover e visibilizar as youtubeiras e os youtubeiros en galego. Moitas grazas. Dou a palabra á concelleira de Ames, Escarlata. Bueno, moi bo día a todas e a todos. Xa as persoas que falaron antes xa dixeron bastante. A min o único que me gustaría resaltar pois é a importancia dos proxectos colaborativos en materia de normalización lingüística, xa que permiten a participación e a sinerxia entre concellos moi diversos, optimizando a eficiencia dos recursos e multiplicando os resultados. Sería moi difícil para algúns concellos pois ser quen de levar a cabo iniciativas desta magnitude. Entón, a verdade é que entre a colaboración dos concellos, como antes dixeron, das universidades e da Deputación da Coruña, pois optimizamos esos recursos e chegamos a máis xente, que é o que pretendemos. Resultados que no caso da iniciativa Youtubeiras nos leva ás redes e ás novas tecnoloxías. Coméntase que o que non está na rede ou nas redes que non existe, Pois o que pretende Youtubeiras, e así o demostrou os datos que nos comentou Carme da Baña, é que cada vez é maior o contido de vídeos que podemos ver na rede na nosa lingua. YouTube, concretamente, é o espacio web máis utilizado para publicar, ver e compartir vídeos, Entón, é preciso chegar aí e é preciso, pois, a normalización lingüística tamén nese eido, En plena era digital que estamos a vivir, temos que mudar as estrategias, adaptarnos e hai que falar no mesmo idioma que fala todo o mundo, E neste caso, co idioma me refiro ás redes, á tecnoloxía, a internet, polo tanto, temos que ser quen de chegar aí e de espallar a nosa lingua por todos os recunchos, Sen máis, pois dar as grazas ás persoas, aos técnicos e ás técnicas que dende as administracións traballan arreo para que os premios Youtubeiras vayan xa pola súa quinta edición. Por suposto, tamén a vontade
de seguir estando aí, nada máis, longa vida os premios Youtubeiras e vémonos na seguinte. Pero antes vémonos nos premios finais, non? Sí. Na seguinte presentación. Sí, pero bueno, como eso estaba así... Presentamos o vídeo, ¿no? Sí. É que a mí, Rosa, dixeme que había unha ronda de prensa específica para a presentación da gala e entón que non dixera nada da gala. E por eso non dixen nada. Se non falaría como un filtro. Claro. Non pasa nada. Bueno, algunhas cuestións que me quedaron así dúbidas. Son 20 persoas en cada unha das formacións que mencionaches, non? O sea, 20 plazas na de posicionamento, 20 plazas na de aspecto, veis? Vale. Dende cando poden anotarse a xente? Uns días antes de cada unha ou xa? O prazo desta semana xa rematou onte. E o próximo prazo publicarase no seu momento. O sea, días antes de que se... Sí. Aquí non tengo ninguna pregunta. Non sei se tú... Ben, pois bueno, nada máis. Non? Nada máis? Nada máis. Apoiar a baña na rebelión dos fondos e nada máis. Negreira. E a Negreira. Negreira.